No ámbito rural galego, ser de cada 10 mulleres traballadoras carecen de ningún tipo de ingreso e ni sequera están dadas de alta na seguridade social. O Partido Socialista advertía nos pasados días desta situación e recuperaba o tema das responsables das explotacións gandeiras, pero non titulares dos de banditos negocios. A fenda salarial entre homes e mulleres é outra. Actualmente, sitúase no 20% a diferenza salarial entre homes e mulleres a favor dos primeiros, segundo a Unión Europea. Esta taxa ascende ao 24% se miramos dos datos do INE. A secretaria de Igualdade dos socialistas galegos, Eva Martínez, sinala que pensando nisto a situación chega a tal gravidade que hoxe unha muller traballa máis de dur meses e medio de balde o ano, xa que para ter o mesmo salario que un home terían que traballar 79 días máis o ano. Todo isto e moito máis se pode dicir nas datas próximas o Día da Muller Traballadora o 8 de marzo que, como nos últimos anos en Xantada, se celebrará cunha xuntanza en Arcos. Será este domingo, día 6. Organiza a Asociación de Veciños Torre de Arcos, pero damoslle opción a vir pois, pues, de outras parroquias, xente que está en contacto con nós, xente que temos socia noutras parroquias, porque estamos abertos a, a todo. E, entón, vai vir o facemos o cocido como como eses anos todos porque é o típico de agora do outono con nosos produtos, con nos produtos da horta, do, do, do porco, e todo eso que que timos nós nas nosas casas. E logo despois, como nos apoia o sindicato Labrego, pois ven a, a responsable da, da Secretaría da Muller, tamén a tiremos con nós, e en principio, toquemos madera, salvo que non poida, tamén estará a europarlamentaria de Europa, eh, Lidia Senra. O Algotero leva organizando este encontro, unha xuntanza que segue a ter sentido e a través da que compre avanzar na igualdade e amosar os distintos papéis da muller rural. Eu creo que as mulleres avanzamos moito na historia pero de cando de, de hai moitos anos, pero de todas formas ainda, ainda timos moito que reivindicar eh, encontrarnos todas para charlar, para facer cousas, estamos facendo tamén o, o ano pasado tivemos ali unha exposición, cada unha levou un cuadro, unha cousa de, das que estamos facendo este ano, supoño que tamén porque tamén van hasta pintura de Ravelas eh, de Veiga, a parroquia de Veiga pero bueno, xamolle sempre así e entón pois tamén tiremos ali unha pequeniña exposición desas cousas todas que facemos e, facemos o, a repostería tamén a facemos nós está todo ali eh, exposto de todo o que facemos falase moito entre nós de cousas que se fan, de, do que hai que facer e na, nós xa non tanto que algunhas estamos, de todas as que estamos ali algunhas, unha parte somos xubiladas e, outra parte non Pero eh, creo que a muller aínda ten moito que facer para ser una... igual co home. A presidenta da Federación de Asociacións de Mulleres Rurais, Rosa Arcos, advertiu nos pasados días que o 67% das mulleres que traballan en explotacións agrarias non son titulares dos medios de produción, co que innda que traballen toda a vida nunca terán beneficios. Os rendementos están vencellados únicamente ao titular da explotación, polo que estas mulleres non computan. A isto tamén se referiu Olga Otero, activista na visibilidade da muller rural. En principio hai unhas anos que se conseguiu que fora co titular da explotación, pero o que pasa? Que neste momento, tal como está, eh, están os produtores, eh, en moitos casos a muller eh, ou se busca a vida por fora da explotación eh, para pagarse a súa seguridade social, ou senón, non, pa dous nunha parte dos casos, nunha gran maioría non chega eh, que pasa? Mm, sempre o mismo eh, ten a explotación home, paga home, e a muller espera eh, cotiza despois uns pouquinhos anos para poder cobrar, pero logo despois o que ten é complementos a mínimos vamos O traballo as obrigas familiares, o feito de estar a cargo de dependentes motiva moitas veces que a muller do rural reduza o espazo de desenvolvemento persoal, pero afortunadamente cada vez conséguese atopar máis ocos. Por exemplo, como o que atoparon as que participaron na recente viaxe a un balneario organizada dende o ámbito veciñal de Arcos e destinada á xente de todas as cidades. Nese aspecto, a o mellor avanzamos máis que a... de todas formas, e necesitanse axudas necesítase máis políticas sociales porque o que se está vendo é que está repuntando eh, o machismo cara as mulleres. Eh, porque as matan, porque non están de acordo, non aceptan que o homea maltrate, entón unha vez que te vas matante, eso sí que está repuntando.